no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida unha semana máis ao noso programa especializado no mundo mariño Informar. Esta semana estaremos en Rianxo, onde as perspectivas para a campaña de Nadal son bastante malas e falaremos da aprobación da primeira lei de portos de Galicia. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Os rañeiros de Rianxo prevén unha pobre campaña marisqueira para este Nadal, polo que decidiron manter pechadas as súas concesións. Esta semana aprobábase a primeira lei de portos de Galicia que regulará 122 peiraos autonómicos. O Intecmar e o IGAFA conmemoran este ano o seu 25 aniversario con xornadas de portas abertas. Malas expectativas para a campaña marisqueira de Nadal en Rianxo. A confraría decidiu manter pechadas as súas concesións e dedicarse ao libre marisqueo. Dende hai xa varios anos as campañas de Nadal para os mariscadores xa non son o que eran. Lonxe quedan aquelas épocas nas que aumentaban considerablemente os seus ingresos. A escaseza do recurso e o seu pouco valor en lonxa son algúns dos condicionantes. Que iso de gañar o ano depende da produción que poida haber. Hai anos atrás que sí, era a campaña fuerte porque había marisco no mar, traías o marisco e valía. Si vale agora, pero por moi pouca cantidad que traes, o xornal pode subir 20 euros porque a cantidad de marisco que podes traer ou peixe non tes cantidad. Non traes sempre a mesma cantidad, que son eses kilos en concreto, aínda que suba o precio, que pode aumentar 20 euros como moito. En Rianxo, o Opósito decidiu manter pechadas as súas concesións nestas datas, debido a que o marisco non dá a talla regulamentaria, apostando de cara á campaña do verán. Nós tomamos aí atrás unha reunión os do Cabildo para falar de abrir unha zona para o tema de Navidad. Decidimos que non porque non vemos un sitio adecuado para poder abrir con tamaño reglamentario. Vamos a deixar pechado para recuperar para a campaña de verán. Por eso non se abre, que ademais sabemos a necesidade que hai de abrir unha zona de cada este verán porque os lombos non vai a soportar hasta diciembre a xente nel. Por exemplo, está que xa lo están indo a Japónica a maioría dos barcos, están ganando 30, 40 euros, 50 se collen a medio kilo de fina, pero decidimos non abrilo por ese motivo, porque non vemos tamaño reglamentario para poder abrilo. Así as cousas, os produtores deberán centrar os seus esforzos no libre, principalmente nos lombos do Ulla, e aí as expectativas tampouco son demasiado boas. O Opósito rianxeiro non descarta ter que solicitar o seu peche e acollerse a un paro. Nós, desde aquí máis Vilanova, estamos falando, polo menos falar que a Consellería, intentar a ver se pode arreglar un paro ou algo para a xente de aquí, para unha que sería bo para os lombos, porque hai moita cría tamén nel, e sería bo pechalo polo motivo de que cara ao ano que ven xa, deixalo cada ano que ven para que o ano sigue hai a marisco, e outra polo mariñeiro, para que poida gañar un pouco un xornal, porque a día de hoxe xa ganar 30 ou 40 euros entre que gastas de gasolina e gasoil non compensa. A esta situación debe sumárselle tamén un condicionante máis, como é o do furtivismo, unha lacra sempre presente por desgraza para as confrarías arousáns. Sí, a ver, o exemplo que este mes estamos salindo casi todos os días, por de noite a vigilar, casi todos, non, todos estamos salindo a vigilar. Incluso preparamos a lancha xa en condicións polo tema de que se nos veñen por mar, controlalos, puxamos radars, salimos todos os días ao mar. Por terra é o caso de sempre. Cabo de Cruz, polo que sei, está vigilando máis polo tema da campaña,
E o problema que nos acarrea a nós é que moitos dos furtivos ao acarrear todo o día están vindo para aquí. E os nosos vigilantes agora son eles os que non dan abasto de cara a furtivos, porque temos na zona de aquí e temos na zona do lado contrario. E ao ser un contorno moi irregular, o tempo que tarda en chegar dun lado a outro, xa os furtivos xa onde van, e para máis que os controles que fan eles. Seguimos en Rianxo, onde o BNG vende manter unha xuntanza con representantes do Xeito. Exixen que se exclúa esta flota das restriccións da política de cotas. A situación da flota do Xeito foi o tema central sobre o que xirou a xuntanza mantida pola voceira nacional do BNG con representantes da Confraría de Rianxo. Os nacionalistas propoñen que este arte quede fora das restriccións impostas pola política de reparto de cotas da sardiña, posto que se trata dunha flota artesanal e que desenvolve a súa actividade en augas interiores. Evitar, pois, efectivamente, que volvan a impoñer cotas que non teñen nada que ver coa nosa realidade, coa maneira de pescar que hai aquí, esa arte centenaria, secular, que é o que se ven defender e que se seguirá defendendo porque, como dicía antes, é sustentável, de alguma maneira autoorganízase e ten tamén, hai épocas de máis colleita e pescas e hai épocas de menos, xa ten, autorregúlase e non necesita que veñan impoñer unhas cotas que máis teñen que ver con outras realidades de outro tipo de barcos que non tengan nada que ver co tipo de pesca que temos aquí na ría e en Galicia en concreto, nas rías onde se practica a arte do xeito. Defenden a xestión directa da pesca nestas augas nas que faenan ao redor de 400 embarcacións en toda Galicia. Queremos abordar a problemática da introdución das cuotas na sardiña na pesca artesanal do interior de ría, que non podemos permitir baixo ningunha circunstancia, e queremos facerlle un chamamento ao Goberno galego a que cumpla a lei. E a lei di que esas son augas interiores competencias exclusivas da Xunta de Galiza e, por tanto, que non permita que nin desde Madrid, que nin desde Bruselas estén impoñendo cada vez máis restriccións a unha actividade que dá moito emprego, que é o pan que ten moita xente para darlle de comer aos seus fillos e ás súas fillas. E, por tanto, nos imos a seguir defendendo estas artes artesanais que son fundamentais no tecido económico e social do noso país, e o que imos a reclamar é justamente o contrario do que está facendo neste momento o Goberno galego, e é que se defenda este emprego, que se defenda o dereito a vivir do mar e que reclamemos o que neste momento di a propia lei, e é que esas augas interiores dependen da Xunta de Galiza e, por tanto, non ten ningún tipo de sentido que haxa restriccións, nin desde logo ten ningún tipo de sentido que se continúe con esta política de recorte de cuotas constante que está destruindo tanto emprego no noso mar. Durante a xuntanza abordáronse tamén outros asuntos que afectan a flota artesanal e marisqueira, como a baixa produtividade nos lombos do Ulla, a falta dun plan de recuperación. No eido da comercialización, os nacionalistas critican o escaso control na importación de produtos pesqueiros no mercado galego, favorecendo a fraude na identificación da súa procedencia e a competencia desleal. Desprazámonos agora ata o Salón Náutico de París para falar co presidente de Portos de Galicia sobre a aprobación da primeira Lei de Portos. Galicia xa conta coa súa propia lei de portos. O Parlamento deu luz verde a esta nova norma que, segundo explican dende Portos de Galicia, permitirá fomentar a competitividade das 122 dársenas autonómicas e desenvolver máis aínda a súa actividade económica. Tamén, por suposto, algo tan importante como será esa ampliación do plazo máximo concesional ata 50 anos, o cual vai a permitir que a iniciativa privada, as empresas, poidan nos espazos portuarios desenvolver proxectos que, pola súa entidade, pola súa dimensión, requiran un determinado financiamento e incluso un plazo de amortización superior ao que estaba previsto. O recoñecemento da figura de axente da autoridade do colectivo de gardapeiraos, a liberalización dos servizos portuarios ou a elaboración de plans directores para desenvolver infraestructuras son outras das medidas que contempla a norma. Trátase dunha lei absolutamente necesaria para unha comunidade autónoma como Galicia, que ten preto de 1.800 km de costa e que pola súa orografía e pola multitude de instalacións portuarias chegaba un momento que a lei que se estaba aplicando, que era a lei de Puertos del Estado e la Marina Mercante de xeito supletorio, non se conquería que houbera a necesaria seguridade xurídica para todos os actores, para todos os integrantes da comunidade portuaria. Dende Portos de Galicia destacan ademais o alto grao de consenso que rodea esta lei. O texto todavía en fase de borrador e antes incluso de ser anteproxecto foi debatido
nunha xornada coa Comunidade Portuaria Autonómica e despois pasou por informe e por consulta de entidades como a Federación Galega de Municipios e Provincias. Durán tamén apuntou que durante o trámite parlamentario o Grupo Popular aceptou unha vintena de emendas dos grupos da oposición. En colaboración coa Axencia Galega de Turismo, Portos de Galicia aposta pola ampliación da oferta náutica, incluindo os portos galegos na rede de escalas ou mesmo de destinos dos ralis de navegación organizados a nivel internacional. Vimos de desenvolver unha serie de reunións con grupos de empresarios que se dedican á organización de ralis desa navegación en flotilla para dirixirse hacia Galicia ben como escala ou ben como lugar de destino a hora de promocionar a náutica desde esa modalidade. Ademais da busca de novos mercados, Portos aproveita a súa presenza no Salón Náutico de París para traballar na fidelización dos usuarios dos portos deportivos da nosa comunidade, a través de ofertas de actividades que contribúan a alongar a súa estadía. Unha serie de accións dirixidas á fidelización desos navegantes que chegan aos portos galegos provintes de países como Francia ou como Gran Bretaña. De que se trata? Trátase de que unha vez xa coñecido Galicia como destino náutico, as persoas que chegan aos nosos portos poidan quedarse máis tempo dese promedio de 1,5 xornadas que desenvolven ali. Para eso estamos pensando nunha serie de ofertas, nunha serie de propostas que fagan que coñezan máis todavía a contorna dos portos e coñezcan tamén propostas como pode ser a invernada das embarcacións nos portos galegos e como pode ser tamén a oferta de novos servicios. Servizos que a partir de agora estarán moito máis presentes na rede, ampliando as posibilidades de reservar prazas online. Portos de Galicia xa iniciou os contactos con varias empresas dedicadas ao desenvolvemento de aplicacións móviles que permitirán axilizar o proceso de contratación de calquera servizo da rede de portos náuticos de Galicia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Avanza a tramitación do Plan de Usos e Xestión do Parque Nacional das Illas Atlánticas. A Directora Xeral de Conservación da Natureza mantivo unha xuntanza con representantes do Concello de Ribeira para adiantar os contidos do documento. A Directora Xeral de Patrimonio Natural mantivo un encontro co alcalde de Ribeira e os axentes económicos e sociais implicados para avanzar os contidos do futuro Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque Nacional das Illas Atlánticas. O obxectivo principal deste documento é garantir a conservación do patrimonio natural e da biodiversidade de xeito compatible coa actividade pesqueira artesanal. Grandes retos, un dos grandes retos era efectivamente facer compatible a pesca e o marisqueo con este Parque Nacional. Creo que eso, na reunión que tuvemos o martes pasado, que hoxe volverei a explicar, está perfectamente garantido. Nos entendemos que é moi posible, ademais é moi bon, ademais, unha explotación racional do recurso e ser ao mesmo tempo compatible coa preservación dos valores naturais. A principal novidade desta proposta é o establecemento dunha nova zonificación tridimensional, diferenciando determinados usos que se poden realizar na superficie, pero non nos fondos, que permanecen completamente preservados. E que se establece unha nova zonificación, a primeira vez que se establece nun parque nacional, que a zonificación tridimensional, é dicir, que hai determinados usos que se poden facer na superficie, como por exemplo pescar a unhas determinadas profundidades e por exemplo o fondo marino, por exemplo os fondos de mer, estarían absolutamente preservados. Por outra banda, Medio Ambiente habilitará axudas para que as institucións públicas e privadas desenvolvan actividades económicas que xeren tecido empresarial, baseadas principalmente no turismo sostible. Esta compatibilización desa preservación dos valores coa afluencia ou entrada nas illas, é certo que a illa de Sálvora lle toca moito menos neste caso, pero sí, todo
todos lembramos os problemas acontecidos este verán no acceso ás illas Cíes e a súa desviación, en algún caso, a Illa de Ons. Polo tanto, xa anunciamos o establecemento do cupo da Illa de Ons en unha carga máxima diaria, esa é a proposta da Xunta, de 1.800 persoas, así como manifestamos a nosa intención, todavía sin definir o dato concreto, de reducción do cupo da Illa de Cíes. Con respecto aos arquipiélagos de Sálvora e Cortegada, bueno, pois en principio a nosa proposta é manter o que estaba, porque é un turismo ou un visitante moi diferente o que vai a Sálvora, o que ven a Cortegada, do que vai a Onso a Cíes, que busca máis, no segundo caso, máis a praia, e aquí sí un turismo ou unha visitas plenamente de naturaleza. Unha vez aprobado o documento, estará vixente durante os próximos 10 anos. Xornadas de portas abertas tanto no Intecmar como no IGAFA, dúas institucións que conmemoran este ano o seu 25 aniversario. Era o ano 1992 cando a Xunta poñía en marcha o Intecmar, un organismo centrado na protección e mellora da calidade do medio mariño e no fomento da produción de moluscos baixos limiares de máxima calidade. Daquela chamábase Centro para o Control da Calidade do Medio Mariño e a súa capacidade de resposta era limitada. Intecmar empezou con 7 persoas, cunha pequena actividade, bueno, importante, pero vinculada á observación do fitoplancton tóxico, do fitoplancton nas rías galegas. E, bueno, hoxe en día somos 85 persoas, empezouse nun galpón, comentaba onte unha compañeira, e realmente agora estamos en 3 edificios que ocupan 3.600 metros cuadrados. Bueno, medramos en metros cuadrados, medramos en competencias, medramos en persoal, medramos en equipamento, nos coñece moita máis xente, temos unha proxección internacional importante, bueno, a verdade é que de crecemento e creo que de recoñecemento. 25 anos despois, e convertido xa nunha referencia mundial no sector, o Intecmar decidiu abrir as súas portas para dar a coñecer os seus múltiples campos de actuación. O Instituto organizou 4 xornadas de portas abertas de calquera tipo de perfil. Hai uns días celebrouse a primeira desas citas cunha conferencia impartida polos propios expertos do centro, na que se deron a coñecer os diversos quefaceres do Instituto en materia de seguridade alimentaria, sanidade animal e contaminación. A xornada completouse cun percorrido polas instalacións permitindo afondar nas súas funcións e na historia do centro. Dar a oportunidade de coñecelo, non? Moitas veces non é un centro moi coñecido, quizáis para a importancia que ten, principalmente por culpa nosa, é dicir, ás veces nos dedicamos máis a traballar que a contar o que facemos, e, bueno, aproveitando este 25 aniversario, pois pensamos en 4 xornadas de portas abertas. No mes de xaneiro desenvolveránse as outras 3 xornadas guiadas para as que xa non quedan prazas. Ante a boa acollida da iniciativa, dende o Intecmar valoran xa a posibilidade de lanzar novas datas para o mes de febreiro. Con 25 anos de traballo ás súas costas, o IGAFA é o único centro de Galicia que imparte formación profesional de acuicultura e mergullo. Inaugurado en 1992, polas súas aulas pasaron ao longo destes anos dúcias de persoas chegadas dende moitos puntos do mundo. Moitos deses exalumnos regresaron ao complexo de Niño do Corvo para lembrar a súa experiencia no centro. Unha visita que serviu para que a Xunta recoñecese a súa valía, agora xa como profesionais do sector. Sodes vos as cordas desta batea. Milleiros de persoas que entraron por unha porta deste centro sendo prácticamente rapaces e que saíron sendo persoas capacitadas e cun marchamo único de profesionalidade e valía. E sodes tamén vos, hoxe, os que estades aquí. Quintana aproveitou para anunciar un incremento dos fondos destinados á formación marítimo-pesqueira nun 2,5% no ano 2018, chegando case aos 9 millóns de euros. O conselleiro de Educación pola súa banda reivindicou a necesidade de tender pontes entre os centros educativos como este, independentemente da especialidade a que pertenzan, para que o alumnado mellore a súa formación baseada, dixo, en estándares de calidade e innovación. Para iso quixo salientar a trayectoria do propio IGAFA, convertido xa nun dos grandes referentes no mundo do mar. Non é sinxedo acumular unha trayectoria de 25 anos en activo, como é a deste centro, e, dende logo, non é nada sinxedo facelo ao máximo nivel, como se acostuma a facer neste centro. Sodes o único centro de Galicia que imparte unha formación profesional tremendamente especializada, como é a da acuicultura e o do mergullo. E, sin dúbida, esta é unha carta de presentación para este centro. Pero é tamén unha gran responsabilidade que se leva prestando desde fai xa moito tempo cun moi notable éxito.
A conmemoración do 25 aniversario complementase cunha mostra na que se recolle a trayectoria e actividades do centro, así como as orlas dos alumnos dende o ano 95. Pois así de aniversario pechamos o noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Ata a vindeira semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.